Moi boas. Hoxe contamos Moi con buenas. Xosé Luís Pérez Barreiro, presidente de Agromuralla, unha organización de gandeiros que representa a máis de 400 granxas produtoras de leite, tanto da provincia de Lugo como da Coruña. E o temos aquí porque nestes días é noticia por pedirlle ao ministro da Agricultura, Luís Planas, que se cumpra a lei de cadea alimentaria e que se pague un precio que cubra os costes de produción da leite. E cifra estos en 40 céntimos por litro. Xosé Luís, moi boas. Hola, boas tardes. Según ti, cal é a razón pola cal non se cumpre a lei e non se paga un precio pola leite que cubra os costes de produción? Bueno, basicamente, porque non hai vontade por parte da industria nin da distribución en que se cumpla. E, sobre todo, quen máis pode influir nesto é o propio Ministerio, que quen fixo a lei é quen ten que velar que se cumplan as leis. A día de hoxe non o está facendo. Xa, pero cal é a razón? Evidentemente, o goberno é o que ten potestade de poñer ese precio. Pero cal crees que é a razón porque o goberno non impón que se cumpla o precio? Pois eu supoño que serán intereses económicos e políticos, que decir, ao final as grandes industrias todos sabemos que son un pouco os que manexan o mundo, que decir, gustenos ou non, é así, e a realidade está aí, que decir, estamos palpando, sobre todo no sector primario, que de hoxe estamos afogando por todos os lados, estamos subindo todo, e o noso produto non sube, ni siquiera nos cubre costes de producción a día de hoxe. Ben, hoxe o coste de produción da leite se establece en 40 céntimos, non? Hai un estudio que creo que fixo a Xunta, a máis unha empresa da Coruña, e se estableceu nesos 40 céntimos, non? O criterio por cal se establece ese precio, parece vos correcto? O precio de 40 céntimos realmente cubre ese costo de producción? A ver, é unha cifra que se leva manexando desde hai unha temporada, pero bueno, ben ves que na última semana, que decir, un pouco polo tema da guerra de Ucrania, os precios volven a disparar, tanto da enerxía como de fertilizantes, co cal os custes a día de hoxe xa están subindo de novo. Que decir, é o problema que temos, é o problema que nos contratos firmamos a un ano, agora que estamos coa renovación firmas a un ano, pero tú ben bicho que cambiou a día de hoxe o precio, no que desde fai un ano a falar hoxe, é que tanto luz, fertilizantes e cereais, é que subiron un porcentaxe que non é subible. Evidentemente, a subida dos precios dos combustibles, como te di, que subiron casi un 30 ou un 40%, evidentemente ese precio xa de 40 céntimos que estableceuse, pois se queda un pouco obsoleto, non? Por así dicilo. Sí, é dicir, hai empresas que se dedican á xestión de explotación, falando finais do 2020 dun coste xa de 35 céntimos, ou máis ou menos o que subiu no 2021 é un 10-15% de cifras deses 40 céntimos, como si de feito reflexou a Xunta neste estudio que fixo, para pues, un mes e pico, pois sí que estaríamos falando de 40 céntimos. E de hoxe probablemente xa non chegue, porque é o que falamos, que o gasoil pasou de 50 céntimos fai un ano, a hoxe debe estar a un 10, o gasolio B. A luz, pois mira, no caso da nosa explotación, unha explotación de 100 animales en ordeño, pasamos de 700 euros o mes, 2058 o mes pasado. Os cereais, o sea, o que eu pienso, sobre 280 euros tonelada fai un ano, estamos este mes en 370 euros tonelada, cunha ración, que decir, cunhas características similares. E coa previsión de que ainda vai subir máis, e agora incluso se fala de posible desabastecemento polo tema da guerra de Ucrania. Ben, depois trataremos un pouquinho máis en profundidade este tema ao final, o tema da guerra. Xosé Luís, ti pediches que tiña que actuar de oficio a Axencia de Información e Control Alimentario, dependente do Ministerio de Agricultura, para impedir a firma de contratos por debaixo dos 40 céntimos por litro, e responsabilizas as industrias de eso. É así, non? Sí, está claro, que decir, cada un organismo que ten que pelear porque se cumpla a lei e vemos que non está actuando, que decir, está claro que aí algo está fallando o sistema. Se creas un organismo no que a lei dice que non se pode vender por menos do coste de produción, e incluso hai algunha administración, como foi a galega, que publicou un estudio de que o precio mínimo era, o precio de coste era de 40 céntimos, pois non parece moi normal que a día de hoxe, estamos en plena época de renovación de contratos, as ofertas non chegan nin a 40 céntimos, é dicir, estamos falando de as máis favorables, están falando de 38 céntimos, máis calidades, máis IVA. É dicir, que ao final ainda estamos por debaixo deses 40 céntimos que é costos, xa sin contar un pequeno beneficio que eu penso que como calquer negocio deberamos ter. Sí, vamos a ver, hallar a culpa das industrias.
evidentemente, porque son as que actúan en primeiro lugar, as que están impoñendo un precio, non? E incluso, coaccionan os gandeiros, non? Para poñer ese precio. Ayer se reunían en Santiago os sindicatos, organizacións e tal, para que viñeron a dicir que iban a investigar os contratos e que iban a denunciar esos contratos que non puxeran un precio que realmente cubrira os costes de produción, non, e que iban a actuar os propios sindicatos eran os que iban a poñer a denuncia, ou as organizacións, que non as iban a poñer os gandeiros en particular, porque se as puñían eles, pois a industria que é máis poderosa, pois atacaba a ese gandeiro en particular, non? Entonces, ao poñer as denuncias os propios sindicatos ou organizacións, pois eran un pouquiño, non eran nominales, por así decirlo, non? Entonces, podían ter máis forza. Crees que esta medida realmente pode funcionar? Bueno, a ver, plantexada, está claro que deberá funcionar. Que pasa? Que a día de hoxe non hai ninguna oferta de contrato que eu teña coñecemento, eu penso que non o hai, de máis de 40 céntimos, nin que chega aos 40 céntimos, é o que estou dicindo. Estamos en 38, co cal habería que impugnar o 100% dos contratos que a día de hoxe nos están poñendo en riba da mesa. É dicir, un pouco, sí, de cara ao público queda ben, pero caso que lo leven a cabo, volvemos un pouco mismo, igual que a lei da cadea alimentaria, está ben plantexada, pero se non se leva a cabo, non seguimos igual. O sea, as industrias son as que poñen o precio, e poñen elas o precio en función de que, depois, me imagino, eles teñen na mente un precio para poder vender, e como te dis, poñen un marxen de beneficio, non? Entonces establecen o precio e quitan a parte ao gandeiro, por así decirlo, non? E o goberno, que fai a lei, pero se non a aplica, a industria pois impónse aos gandeiros e impón o precio, o sea, aquí estamos nunha trampa, por así decirlo, non? Están Sí, está vendidos os claro. gandeiros. E como o gandeiro é o eslabón máis débil da cadea, pois é o que se acaba quedando co que queda. Pero, decir, está claro que eu penso que, en parte, moita culpa da distribución, porque sí que vemos que subiu, nos lineales sí que subiu o prezo, eu penso que todo ese precio non lle trasladou á industria e a industria tampouco lle trasladou ao gandeiro, é dicir, que se está perdendo eses incrementos que o consumidor a día de hoxe está pagando, o gandeiro prácticamente non chegou un céntimo, dous, cada vez que nos lineales subiu a orde de 9, 10 céntimos, falando de leite líquido, que non sei en tema de yogures, queixos, que tamén subiu, é dicir, ao final, o problema é que o que está subindo non se está trasladando ao gandeiro, que é o que está soportando tamén igual que a eles o aumento de costos. Outra das cousas que eu me pregunto, Xosé Luís, evidentemente, eu penso igual que ti, non? Que os primeiros culpables son a industria, porque é que impón o precio, o segundo culpable para min, quizás o máis importante, porque é o que ten a potestad e ten a responsabilidade e ten a lei da súa man para poder facer cumplila e non a está cumplindo, non? Entonces, para min é un actor que, aínda que é secundario, por así dicilo, porque os primeiros son a industria máis os gandeiros, pero é principal porque é o que ten a capacidade reguladora para impoñer a lei, non se aplica a lei, o precio. Pero eu me pregunto tamén, e hai voces, e hai gandeiros que saliron, non? E dixeron que ao final os gandeiros son os que teñen a forza, eles teñen o produto, non? E eles teñen que xuntarse de alguma maneira todos e non firmar os contratos por debaixo do precio de produción. Teñen que, por así decirlo, sentarse e dicir hasta aquí chegamos e non máis. Pero xuntarse todos, porque se o fai un solo, evidentemente non fai nada, non tiñan que sentarse todos e dicir e non firmar. Esa é unha medida que podía surtir efecto, pero o mellor é moi fácil falala aquí, non? Pero levala a cabo é máis difícil, non? Sí, sí, vemos que, a ver, ao final o que a unión fai a forza, e é un pouco o problema que ten o sector primario, que non hai unha unión moi grande, claro, a industria aproveitase da debilidade para facer así, que decir, cando vemos que hai OPLs para firmar contratos en conxunto, pero a industria prefire negociar con gandeiros independientes, que decir, porque así é máis fácil de dominados, digamos. Evidentemente, pero non é posible, non? Que todos os gandeiros se xuntan e se planten e digan que non firman por debaixo dos precios. Esa é unha posibilidade que non é factible, non? A ver, é un plantexamento que a nosa asociación se fixo de facer unha paga de entregas, que eu penso que sí que sería unha solución, porque se nas cidades empezan a ver que empeza a faltar o alimento, e cando se van dar conta de que aquí temos un problema moi grande, que decir, non só de leite, senón de que decir, o sector primario, non é que o sector da carne está igual ou peor que incluso peor que a nosa a día de hoxe,
tanto o sector de cítricos na zona de Levante están igual, quer decir, ao final, do que se trataría era de que houbera un sentir xeral de que somos totalmente imprescindibles, que é certo, entón se hai un parón, pois sí que se iban dar conta de que, o sea, non hai máis solución, quer decir, se hai un parón, a xente empeza a ver que hai fame, que se hai fame xa fala todo o mundo. O sea que a razón fundamental é que, aínda que se podan unir gandeiros, non? Se poden unir ao mellor por porcentaxes, pero é moi difícil que haxa unha unión de todos os gandeiros e que se plante, non? Iso é complicado. Sí, a ver, eso unha cousa parecida sucedeu no 2015, ao final incluso acabou mal con problemas entre veciños, porque ao final non entregaba, outro sí, bueno, deu lugar incluso a problemas entre eles. Entón, se non hai unión entre todos, pois é difícil. Está claro que é máis complicado, é máis complicado. Eu penso igual que a ti, que sería unha medida que podría obligar á industria, ás veces hai que utilizar a unión fai a forza, non? E hai que obligar a través da forza a tomar medidas. Pero, bueno, está claro tamén que o Ministerio, que é o que ten a responsabilidade, debía facer cumprir a lei. Eso é fundamental, sin lugar a Está dúdas. claro que, a ver, nun país a administración é o que ten que velar porque se cumplan as leyes e para que o sistema funcione. E eu vexo que é o que está un pouco fallando, que decir, en España, en xeral, porque ao final vemos, é o que te digo, a lei da alimentaria parece unha cousa positiva, pero se aplica, que se aplica non hai problema ningún. A día de hoxe, un gandeiro de leite estimamos que o coste é 40 céntimos. Bueno, pues, que ningún litro de leite dunha granja seja 40 céntimos. Pois a industria, non sei o coste que ten a industria en procesamento, pero se son 20 céntimos, pois, ou 30, pois son a 65 céntimos lle toca a distribución. E a distribución ten o poder de poñer no lineal o precio para que o consumidor pague. Evidentemente, nós non queremos que o consumidor lle suba moito o leite, pero que subira 4 ou 5 céntimos, unha familia podía supoñer ao mellor 20 euros ou 25 anos. Quer dizer que non iba a ser o problema. Eu penso que o consumidor pagar eso máis se sabe que realmente é porque fai falta, que é así. Pero non, eso non estamos chegando aí. Está claro. Facer unha lei quedas moi ben de cara á galería, pero a lei escrita nun papel e posta nun estante, se non se aplica, non surte efecto. Eso está claro, está claro. Vamos a ver, a Xunta, a través do Conselleiro de Medio Rural, pideulle ao Ministerio de Agricultura que establecera unha prima de 4 céntimos por litro de leite para compensar un pouco o precio que pagan as industrias, non? Ti esta medida non a ves acertada porque non lle ves un claro resultado, non? Sí, vamos a ver, a semana pasada tivemos unha reunión en Santiago, o propio conselleiro que nos explicou un pouco as medidas. A ver, un pouco, dunha, que se puñeron un teito por arriba de 41 céntimos, co cal xa estás un pouco dándolle á industria dicir, non pagues máis de 41 porque non fai falta, que decir, eso non ten sentido. E doutra que, o sea, esta 41 é unha empresa que paga 38 céntimos, pois teria que darse 3 céntimos máis, pero a que paga 37, o gandeiro vai cobrar igual a 41, quer decir que ao final estás potenciando as empresas que pagan menos, claro, que decir que pagan menos, porque son as que van levar os 4 céntimos, o sea, as que van ter que dar esos 4 céntimos. Está claro, tal como o explicas ti, he visto e analizado así, ao final a industria sigue tendo o poder, é o que fai a justicia, a consellería e a xunta, é poñer un parche, non? Porque ao final pon 4 céntimos que os pon o ministerio e ao final a industria paga 37 por o litro de leite, que é o precio que finalmente puxeron eles. O sea, que o Ministerio e a Xusticia están seguindo o xogo a industria, por así decirlo, non? Sí, digamos un pouco que sí. É así, ao final é o que dis ti, o que ten a forza é a industria e non hai maneira, se non se conta cas autoridades para darlle e revertir isto, vai a ser complicado revertir esta situación, non? Está claro. Está claro, unha región como a Galicia, que o sector principal económico é o sector primario, tanto o leite como a carne, bueno, a madeira, a verdad que Galicia tamén é bastante potente, pero que decir, en Galicia non temos outro tipo de industria, que decir, a que está montada, hombre, en zona de Vigo sí que está a Citroën, pero a nivel de resto de cidades, pues temos as fábricas de leite, que moven mogollón de, se ten os seus empleados, mogollón de transporte, que decir, camión, en Galicia se nos quitan eso, non sei a que nos imos dedicar. Está claro, o sector primario é moi importante en Galicia, o gandeiro tamén. A maioría afirma que para solucionar esta solución
hai que establecer un baremo independente para fijar o precio da leite, non? E a maioría di que tamén que para fijar ese precio da leite, porque hai, isto ven a colación de que ese precio de coste, pois hai moita xente que o pon en dúbida, non? De cal é, non? Por eso entro nesta pregunta, non? De que hai que fixar un precio da leite, non hai un criterio claro, non? Para establecer ese precio da leite, e nadie está de acordo co cal se impón. Entón se fala de que hai que poñer un precio da leite, utilizar un baremo que pode ser o precio medio que se paga no mercado da leite, non? Para fixar ese precio. Que pensas ao respecto? Ves ben, sí ou... Home, está claro que para establecer un coste non se pode facer individualizado, que habría que facer un estudio e poñer uns datos medios, evidentemente. E despois eu penso que o que non se pode facer contratos a un ano sin que estés referenciados a algún tipo de variación de precios de insumos, que decir, porque vemos este ano, que decir, tú firmas a día de hoxe a un prezo, pero dentro dun mes, que decir, tú sí que sigues producindo litros e levas ao mesmo prezo, pero todo o que tú estás gastando para producir ese litro, pois subiu moito. Igual que se fora ao contrario, que decir, se os precios, pois, baixa o gasoil, baixa a luz, e baixan os cereais, pois, se nos ten que baixar o precio, sempre cando, como mínimo, cobramos, o sea, cobramos costes con un pequeno marxe de beneficio, eu penso que sería o sistema máis xusto para todos. O que pasa é que eu penso que eso habría que un consenso entre industria, distribución e gandeiros e a administración como moderador e coordinador dese tipo de acordos. Pero volvemos a entrar no tema, por así decirlo, cliché, tabú ou tal, no? A administración. Está claro que nesta partida, por así decirlo, que non podemos contar moito ca administración, non? Claro, porque un pouco quedámonos sempre en boas palabras, e despois, claro, ti falas cos da Xunta, como a día de hoxe o goberno central non é do mismo a cor que o que temos en Galicia, pois, bueno, digamos que pasas un pouco a pelota hacia aló, a día de hoxe. Se houbera o mismo político, pois, supoño que cambiaría un pouco o tema tamén, pero, bueno, é igual que no resto das comunidades autónomas a situación é moi similar. Sí que houve comunidades autónomas que deron axudas en Castela e León, creo que foi, en Baleares, creo que tamén houve axudas para as explotacións de leite, pero é o que che digo, é difícil. Xa, pero as axudas, como o dos 4 céntimos, non? Esa prima. Ao final son parches, o sea, non solucionan o problema. Eso é un pouco como os gandeiros, o sea, sobre todo xente de fora do sector que ve como que nos dan cartos pola PAC, que evidentemente que é uns ingresos, pero que sin a PAC o precio teria que ser outro, evidentemente, e incluso estamos facendo unha labor medioambiental que tamén hai que contar. O sea, eu, no meu caso, e a maioria dos gandeiros, penso, mira, que nos quiten as subvencións, non ten problema ningún, pero sempre cando o precio que nos paguen nos cubra o noso traballo. Está claro, non? Que o precio cambia, porque, por exemplo, a industria, ahora este mes, non? Que é cando se renovan a maioría dos contratos, teño entendido casi o 80% caducan este mes de marzo, non? Que se renovan todos este ano e se establece un precio que é o que distí, as industrias ofrecen sobre 30 céntimos, ainda co coste de produción anda polos 40, 41, ou mellor chegan a pagar esos 40, 41, pero os pagarán se o goberno pon esos 4 céntimos, porque a industria está claro que nos vai a poñer por o que vemos como evolucionan as cousas están hasta ahora, non? Entón, é o que distí. Ti firmas un contrato agora para 4 anos e se ve que os precios porque se deron unha coyuntura de circunstancias de suba de precios das materias primas abismales e agora co tema da guerra, pois todavía máis, todo isto pode variar moito, non? Entón, ti firmas un precio hacia un ano e se sube, tes que aguantar todo o ano. E ao mellor, imagínate, firmas por un ano, os 2 primeiros meses ben, porque se fijou o precio, pero ao mellor os restantes 10 síguese vendendo a leite a perdas, por así decirlo, non? Sí, eso está claro, que decir, mentras non, quizás, a día de hoxe, firmar a un precio fixo é o risco que tes, que decir, que a mellor a día de hoxe, pois, pero bueno, que che digo, de momento eu non oín de ninguna oferta que a día de hoxe chegar aos 40 céntimos, pero ainda que fora así, sí que pode ser que hoxe que firmaras a 40, 41 céntimos, pero vendo as perspectivas polos problemas que hai hoxe a nivel de todo, de subida de costes, que dentro de un mes, pois pode ser totalmente diferente. E encima, que pasa? Que moitos dos que se poñen nos contratos precios variables poñenche un teito. Un pouco como se fixou un pouco a Xunta. Eu penso que o teito non o pode haber, porque decir, os costes poden subir o que non ten a baño. O sea, mira, por exemplo, este ano, Larsa, os que ten o precio 70-30, pois un 30% ten referenciado, pero
ou se lle olvidou, ou non lle puxo teito. E ese, non sei se este mes está a 48 céntimos, ese 30%. Por eso unha empresa como a Laras, a día de hoxe, está tendo uns prezos mellor cos outros un pouco por eso. Pero supoño que na renovación xa lle vai poñer o teito porque para que para non pasarse. Está claro que eles teñen a sartén polo mango e sempre se van a curar en salud, non? Quizás ao mellor ás veces hai que ir ao mercado, non? E marcar a tendencia, por así dicilo, non? Entonces ao mellor o precio de coste do leite tiña que poñer ao mercado e ao mellor había que facer ao mellor como o mercado, sei, como o dos bancos, non? Cando vas firmar un préstamo ou unha hipoteca que che poñen un tipo de interés con un porcentaxe, pero é revisable, o faz cada 3 meses, cada 6 meses, porque a un ano xo van a subir moito para curarse en salud, está claro, non? O mellor que a leite tamén. Entonces había o mellor que recurrir a ese mercado, ese precio e ir fixalo por temporadas, non? Sería quizás a mellor solución. Claro, sempre co beneplácito da autoridade é que este aí regulando realmente. No, de feito, a INLAC, o sea, fai publicacións de índices de referencia, que incluso hai contratos que están referenciados a iso. A día de hoxe é un sistema que nos parece bastante lógico, porque, como falamos, se suben os costes e tal, pois vai un pouco, bueno, teñen en conta precio de piensos, de enerxía, de fertilizantes, e incluso de precios de leite noutros países da Unión Europea. Que a día de hoxe vemos que España é os que menos cobramos, e dentro de España, os galegos, que é difícil de entender tamén, somos os que menos cobramos dentro de España. O sea que o precio non é o mismo en toda España, en cada comunidade cambia o precio, o coste de produción, por así decirlo, non? Cambia. O sea, se paga por leite cambia tamén. Sí, no, o precio que paga a industria, aparte eso publica o FEGA, que é mes a mes, creo que no último publicado, creo que en Galicia, que é o máis baixo de España, está en 35 céntimos, o sea, foi o que cobramos de media os gandeiros, pero hai comunidades a 37, 38 céntimos de media, que están xogando xa con 2 ou 3 céntimos máis. Que evidentemente, a mellor os costes de produción non son os mesmos, evidentemente, producir en Andalucía que producir en Galicia, pero que non justifica esa diferencia de coste. Xa, ademais, en Galicia está, na comunidade de Galicia está o 60% da produción de leite de España, teño entendido, non? O 40. O 40, perdón, sí. O 40, sí. Pero bueno, é subindo, a verdade que os galegos no 2021 aumentou a produción en España un 1%, porque en Galicia aumentou un 3%, que no resto de España en xeral baixou. E en Galicia, que vemos que a nivel de explotacións hai menos explotacións, porque, bueno, cada vez somos máis profesionais e incluso con menos censo de ganado estamos producindo máis. E, bueno, eso tamén habría que analizalo, porque quen fai esas publicacións son as industrias de entregas de leite, co cal, é dicir, se hai tanta baixada de gandeiros e de animais, que suba tanta produción, non sei, exactamente, eses datos tamén habría que contrastalos. Habría que facer ben a cuenta, o mellor, non? Porque non é tanto como din eles, non? Claro, porque ao final sabemos que España é deficitario, que entra leite de outros países, e, bueno, non sei como se contabiliza iso realmente. Xosé Luís, tal como están as cousas e como evolucionan, o sea, está claro que o problema do precio da leite vai seguir sendo un problema, os gandeiros van saber obligados a seguir firmando polo precio que impoña a industria, polo que se ve, non lle ves unha solución a corto nin a medio plazo, quizás, non? Bueno, eu penso que algo de cara vai collendo, porque, a ver, tamén un pouco polo gran problema que houve este ano, que nunca se acorda un aumento de costes tan grande, co cal agora as explotacións son un pouco máis grandes, entón, o problema faise máis grande e ao final faz máis ruído tamén. O cal, eu penso que a concienciación está cambiando un pouco. É difícil de cambiar porque non depende de nós. Pero, bueno, vese a nivel nacional que se non cambia isto, pois, o descenso de número de gandeiros o ano pasado xa foi grande, este ano vai ser moito peor, porque os costes siguen aumentando, as previsións son malas, a día de hoxe, todo o que se pode escutar do noso sector é malo, porque o precio non ten pinta de subir, e todo o que consumimos, tanto cereais, fertilizantes e enerxía, está subindo, co cal o problema é moi grande. Entón, está claro que a concienciación é que se nos quedamos sin gandeiros, o sea, que dicen gandeiros e produtores de calquera cousa, o país incluso vai ter problemas de ter alimentos para sí mismo, que é un problema grande, que un país perda a soberanía alimentaria, que teña que ir a mercar todo fora, é un pouco que estamos vendo agora, que temos, os fertilizantes veñen de fora, os combustibles veñen de fora,
todo, entón hai un problema, ou pasa cos chips, os famosos chips agora tamén, é dicir, que co tema da pandemia, o non ter as cousas, pois non temos produtos, é dicir, agora fallan entregas de coches, fallan, é dicir, está fallando todo. Iso é un problema grande, e o problema vai ser se non temos que comer, ese sí que vai ser un problema grande. Está claro, eu cando dicía que non sería unha solución ao problema, o puñía como para solucionar o problema de unha vez por todas. Evidentemente, como te dis, cada ano melloran un pouco as cousas, non? Van mellorando, pero o problema en sí non se vai solucionar, nin a corto nin a medio plazo. É o que eu penso, a iso eu me refería, non? Para solucionarlo dunha vez. A ver, para solucionar dunha vez, é o que xe digo, tiña que haber un consenso entre as tres partes que estamos, que é gandeiros, industria e distribución, penso que coa administración, pola parte que lle toca, que é bastante importante, de mediador e un pouco de marcar as directrices, pero claro, mentras a distribución e a industria teñan o poder económico que teñen, que vemos que cada vez son os grandes cada vez son máis grandes e ao final é a base de que? A base de exprimirnos aos pequenos. Está claro, hai tres xogadores, non? Na partida, por así dicilo, pero como di un refrán moi galego, non? Dous non discuten se un non quere, non? E se un que non ten que querer as autoridades, non? E se fan unha lei, pois que a cumplan. Entonces, teñenlle que facer os outros dous que cumplan a lei, e sobre todo a industria, que en este caso a que está abusando. Claro, a ver, a día de hoxe, a industria directamente é porque é que nos paga a nós, que decir, non podemos decir a distribución o que ten que facer, que decir, a min chega o día 15 que mi empresa é a industria que me paga, pero non é nin Mercadona, nin Gadi, nin as grandes distribuidoras, que é o que, pois, nin Carrefour, que decir, a nós son as industrias, que pasa? Que dentro das industrias, todos sabemos que hai algunhas que son tamén moi grandes, que decir, que sabe todo o mundo, que é Lactalis, e claro, mentre Lactalis non move ficha, o resto non move ficha, porque saben que é un pouco, igual que na distribución, Mercadona é un pouco a que corta o bacalao, porque é a que máis move de leite líquido en España, pois son un pouco as que marcan tendencia. Entón, se Lactalis marca 37 céntimos, pois as outras vanse mover un pouco nesas cifras, non van a andar nin tirando, nin tal, é o problema que temos. Está claro, a industria ten a forza, por así dicilo, pero as autoridades teñen o poder da lei, non? E teñen que facer cumplir a lei. Facendo cumprindo a lei, o problema se resolvería, está claro. Falamos aquí, ti o comentabas tamén agora, xa vamos rematando xa, temos un problema en España, en Galicia quizás menos, pero tamén parece ser que xa empeza a ser tamén acuciante, non? Que é a sequía, non? A sequía, pois, está provocando que non haxa os suficientes pastos e que incluso creo que agora empeza a época, non? En que as granxas pois fan acopio das ervas para poder alimentar ao ganado, non? E todo isto creo que hai unha escasez importante, non? E se a isto lle unimos o que ti dicías, o da guerra xa, que ven a provocar xa o da subida de precios e iso tal, pero tamén ven a provocar que non vai haber unha escasez dos produtos que necesitan os gandeiros, como o piensos, como o forraxe e todo iso, non? Esta escasez, aparte de que lle vai afectar ao precio, pode afectar a que haxa escasez de produción tamén, Xosé Luis. Home, está claro que, a ver, nos dependemos dos forraxes que cultivamos na propia explotación, máis o que se compra de piensos. No tema de forraxes, está claro que levábamos 2 meses con bastante sequía. Aquí en Galicia, a verdade é que somos un pouco diferentes, porque pensamos que aquí somos amigos da auga, e, bueno, agora levamos uns días que tal, e, bueno, son de Pastoriza, máis hacia o norte, que ainda chove bastante ben. Pois, se te vas á zona sur de Lugo, pois xa cambia moito. Está claro que, bueno, os abonos tamén subiron moito o prezo, co cal moita xente non está abonando a día de hoxe. Incluso hai xente que se está plantexando non sementar millo, polo que vai, que ti date cuenta que, pois mira, o abono que mercamos nós o ano pasado a 435 euros tonelada, fálanos este ano de 950 euros tonelada, que ti pasou de duplicar. Co cal, hoxe, a liquidez das explotacións é moi pequena, que a xente producindo a pedra está tirando de aforros ou refinanciándose, pero, bueno, chega un momento que non dá máis de sí, porque nin o banco che dá máis e tú tes o aforro que tes. Entón, que decir, ainda que non sementar ou non abonar é pan para hoxe e fame para mañá, porque ao final se non abonas non vas recoller as mesmas cantidades nin calidades que de outro xeito, pero claro, cada pasa un pouco o bolsillo de cada un. E despois no tema de cereais está claro que a guerra de Ucrania que era un gran exportador de millo e de trigo, que xa aumentou o prezo, xa aumentou bastante, e incluso
mercancía que viña para España, barcos que xa viña para España, pois de momento non veñen. Co cal, ainda que se poida mercar noutros mercados, como Sudamérica, que se vai cambiar o precio, evidentemente, e o mellor, que decir, o que se de Ucrania ven, non sei exactamente, que decir, pero eso non o controlo moito, pero se iba vindo unha semana, pois de América igual tarda un mes en chegar, entón vai haber aí un desfase que o mellor o stock que hai a día de hoxe de materia prima non chega. E, bueno, sí que, por exemplo, o tema da sequía en Castela, nos utilizamos a palla para a ración de novillas e de vacas, fai a semana pasada, pois falando con que non a trai, a xente sementou menos cebada porque require máis abono, e foi outro cultivo, girasol, que require menos, e encima, como non choveu, a día de hoxe dixo que levanta a terra 2 centímetros. Dixo, se non chove, pois non vai haber colleita de... Que pasa? Que desde fai un mes e pico, pois a palla tamén se subiu un par de céntimos. É dicir, ao final, é dicir, todo está xuntando unhas, unha, unha serie de factores que a verdade é que o futuro a nivel agrícola tampouco pinta ben. Incluso, sabes, da Comisión Europea xa se plantexa que, bueno, por o tema de cumplir con pagos verdes, había xente que facía barbeitos, pois queren suprimir esa norma de urgencia para que a xente poida sementar deses barbeitos porque a produción que viña de Ucrania non se pode contar con ela. Está claro, non? Que ao mellor utilizando términos climatolóxicos que afectan, non? Estáse producindo unha cicloxénesis que está propiciando unha tormenta perfecta, por así decirlo, non? Sí, o que pasa que, bueno, esa tormenta vai se levar a xente traballadora, que é un pouco que decir, é o jodido. Que, decir, ao final, todos os gandeiros dedicamos moitas horas, que, decir, porque ao final, o que gandeiro levantaste pola mañá ás 7 da mañá e hasta a noite, sí, que tes momentos de descanso, pero sempre estás coa cabeza, pois aquele animal ten isto, ou aquela finca, pois, está ali seca, igual lle teño que levar máis agua, que, decir, sempre tes máis, dedicas moitas horas e ao final ves o precio que se están pagando non ni siquiera se cubre o mínimo para vivir, pois eso sí que a veces pois quitas un pouco as ganas de traballar. Sí, é a pescadilla que se morda a cola, non? Volveríamos ao principio, o tema dos precios e o problema outra vez, que é redundante, que non será solucionado, non? Resumindo xa, o sea, todo isto, por o que me dice, o sea, o que vai provocar é un aumento dos costes, evidentemente, pero non se vai a producir unha ruptura, non, por así dicilo, da produción, non? Bueno, está claro que probablemente un pouco vai, se hai problema de suministro de materias, vai baixar, e se hai sequía, ao mellor a ver, os que estén en produción de leite en extensivo a base de pastos, pois tamén non van ver reducido. O mellor de intensivo nese aspecto, claro, tamén estás máis jodidos porque polo tema de piensos que sempre gastas máis e tal. É que, ao final, é mal para todos. Está claro, desajustes vai haber, pero non, eu dicía, non ruptura, quizás, pode haber baixas ou eso, non? É un pouco que vemos a nivel de, o sea, xa de consumidor, de calquer traballador, que decir, había un equilibrio, entre comillas, de que decir, había uns sueldos normaliños, os costes eran, bueno, un iba indo, pero a día de hoxe, co desequilibrio que se montou de subida de costes de combustible, de electricidade, subiu tanto a vida, en xeral, e os soldos non subiron en proporción, que decir, a día de hoxe o desajuste tan grande que isto vai dar en problemas graves. Ben, Xosé Luís, a modo de resumen xa ou de facer un titular final, non? Está claro que o tema este do problema, o precio da leite, por poñer claves, o sea, non se vai a solucionar si as autoridades non fan cumplir a lei. Eso é quizás o titular final, non? Sí, sí, porque vontade por parte da industria nunca vai haber, porque eles o que buscan é beneficio económico a costa de que te levarse por diante a quen sexa. Pero, bueno, tampouco se dan conta de que se non quedan gandeiros, non queda leite nin fai falta a industria. É dicir, tamén se dan un pouco, teñense que dar un pouco conta deso. Está claro, é un xogo de forzas, pero a última palabra tenan as autoridades cumprindo a lei, porque está claro que de parte da industria non vai a vir non vai a vir nada bo, por así decirlo, non? Non, non, se ben vai ser o sustiño para non afogarte, pero que si Está, para terte aí na retagarda, pero nada máis. está claro, o sea que pedimos desde aquí ás autoridades que tomen cartas no asunto e que quiten o mazo da justicia e que fajan cumprir a lei, non? Sí, está claro, que decir, incluso que nos ten que defender realmente tamén son os sindicatos, e a día de hoxe penso que non están facendo o traballo que tiñen que facer, porque non nos vexo que fagan tanto ruido, penso que tal e como están as cousas, pois tiñense que deixar ver máis e dar un golpe sobre a mesa, que realmente é a súa función. Exactamente, é o seu papel, é que o exercer tamén, non? Que é o que teñen que facer. E o outro titular quizás sexa que o precio da leite
ese precio que hai que loitar por el, que ese precio non pode ser posto de cara a un ano, non? Que tiña que haber quizás revisións máis a corto plazo, non? Ao mellor 2 ou 3 ou 4 no ano, por así dicilo, non? Sí, sí, está claro, que decir, ao mellor hasta este ano, que falamos, non houve este desfase en tan pouco tempo, pero estamos vendo que a día de hoxe as variacións producense xa casi de un día para outro, que decir, subeche o pienso, subeche todo un día para outro e así non se pode traballar. Perfecto, pois nada, desde aquí facemos a petición ás autoridades de que fagan cumplir a lei e de que paguen ou poñan un precio que realmente cubra os costes de produción, pero que teñen que sacar o mazo da lei e facelo cumplir, e que tamén ese precio pois, debe ser tomado en referencia non a un ano, senón a plazos máis cortos de tempo, porque as cousas cada vez varían máis en cortos períodos de tempo, non? Sí, sí, sí. Perfecto, Xosé Luis. Gracias e hasta outra. Vale, veña, hasta logo.